e Ribeira inaugurará a súa pista de xeo o 28 de novembro. Manteránse os prezos do pasado ano de 7 euros por entrada e nesta ocasión facilitaránse packs para grupos de 25 persoas que tamén inclúe entrada ao Space Park. O Nadal xa está a deixar a súa estela antes de chegar. Os concellos están inmersos na colocación das luces e pechando as programacións para esta época tan destacada do ano. Ribeira disfrutará por segundo ano seguido da pista de xeo grazas á unión da Asociación de Empresarios Local e do Grupo Fercosti. Queremos iniciar esta andadura este ano, o 28 de viernes que ven, coincidindo un pouco co Black Friday, se podemos, está lista, pois ao mellor se podemos abrila xa o propio viernes, se logramos tela a tempo, senón pois quedaría pola tarde. No noso sentido, queremos tamén con isto apoiar igual o comercio, apoiar igual a hostelería, sabemos que é moi importante que a cidade como a Ribeira desempeñemos en este sentido actividades que non hai en ninguna comarca do Barbanza, por iso que, como dicía, que me sinto super orgulloso de que Poder Ribeira poda dispoñer desta pista de hielo, e tamén é moi importante en este sentido pois, o apoio, claro está, como dicía antes, do Concello, que nos sigan apoiando. Un dos objetivos é dar a coñecer noutros concellos, por iso haberá novidades. Vamos a facer un pack para destinar a grupos de 25 personas pois entradas para disfrutar na pista de hielo e entradas para o Spark Park. Por iso a Away este ano pois tamén colabora con nós, no cual estamos super agradecidos e tamén lle damos a benvida como novo socio da asociación. Nós hubiéramos gustado introducir tamén o cine, que tamén a verdade pois tamén o teño que dicir, non hubo a posibilidade este ano, esperemos po ano a ver se podemos introducir, no cual queríamos facer tipo deste pack, xuntar grupo de xentes para que disfruten da pista de hielo, disfruten do Spark Park, disfruten do cine, facer, digamos, un pack. Pero, bueno, este ano facémolo con estas dúas actividades, no cual esperamos que o disfruten, non? Este ano a UPA de Ribeira colabora coa iniciativa. A nosa labor vai a ser, máis que nada, de difusión, o primeiro, non? Difusión, bueno, primeiro entre nós, pero difusión tamén máis alá do que é a nosa unidade pastoral, noutras parroquias, noutros arciprestados, para invitar a participar neses días. Esos días son uns días moi señalados, e moitas veces nas parroquias pois facemos algunha saída, non todo é pois na parroquia, facemos algunha saída, e aquí necesítase pois algo así como que se está presentando, porque sería vir aquí a propósito, non? Non estamos nunha zona de paso, ten que haber pois unha proposta pois así como esta. Como é unha tamén aposta bastante forte, pois eu nese sentido pois tamén o agradecemos. A alcaldesa ribeirense María San Pedro agradeceu o traballo da Asociación de Empresarios e a implicación do Grupo Fercosti e Space Park. Ademais, destacou a importancia de contar con estas iniciativas para dinamizar o municipio e atraer a máis visitantes. Este ano volvemos a ter a pista de xeo, unha pista de xeo que se amplía, unha pista de xeo na que, como digo, pois colabora o Concello, colabora a iniciativa privada, colabora a Deputación da Coruña, colabora a Xunta de Galicia, e creo que unha vez máis iso é exemplo da colaboración entre as administracións, entre as asociacións, neste caso de empresarios, que o que buscan é como non dinamizar, poñer en valor e, sobre todo, pois tamén axudar, como non, pois a atraer visitantes e clientes, non tamén, porque ese é o obxectivo da asociación, e dende logo creo que nós como cabeceira de comarca tamén podemos presumir de que temos non só un obxecto, neste caso singular, na comarca como é a pista de xeo, sino que temos tamén un comercio na comarca que dende logo é envidiable. As entradas manterán o prezo do pasado ano, polo que terán un custe de 7 euros, e a Concellería de Servizos Sociais dotará de entradas ás familias vulnerables. Martínez agradeceu a implicación da Xunta, da Deputación da Coruña, dos concellos de Ribeira e de Porto do Son e da UPA de Ribeira como colaboradores neste segundo Nadal sobre xeo.